O programa Pegada de Carbono da Oficina Conecta Ourense naceu co obxectivo de acompañar as empresas na medición, xestión e redución da súa pegada de carbono nun contexto marcado polo avance da normativa climática a nivel europeo, estatal e autonómico e pola crecente exixencia de transparencia en materia de sostibilidade. A iniciativa céntrase especialmente no cálculo das emisións de gases de efecto invernadoiro asociados aos alcances 1 e 2, emisións directas e indirectas polo consumo enerxético e tamén na definición das estrategias eficaces de descarbonización aliñadas cos requisitos regulatorios actuais e futuros. Despois de 2 edicións con moi bons resultados obtidos polas empresas que participaron, ven de comenzar a terceira. Ao longo do programa, as empresas participantes van adquirir as capacidades necesarias para calcular a súa pegada de carbono conforme a metodoloxías recoñecidas, identificar tamén as súas principais fontes de emisión e establecer un ano base de referencia. Así mesmo, traballarán na elaboración de plans de reducción a medio prazo, incorporando medidas concretas e obxectivos cuantificables, así como no deseño de estrategias de compensación e na preparación de informes de emisións. O itinerario inclúe tamén a avaliación de resultados, a posta en común de experiencias e o acompañamento en procesos como o rexistro oficial da pegada de carbono e a verificación de emisións, aspectos cada vez máis relevantes no marco normativo vixente. A metodoloxía será de sesións formativas en liña, complementadas con reunións individuais de seguimento e unha sesión final presencial na que se presentarán os resultados e se compartirán experiencias empresariais. Este enfoque práctico busca non só facilitar o cumprimento normativo, senón tamén impulsar a competitividade empresarial, identificar oportunidades de aforro de custos e fomentar a integración do factor carbono na estrategia corporativa.